siempre agradecer a vosa presencia para acudir a esta convocatoria de Ronda de Prensa, unha cita anual donde, por sorte, podemos decir que se vai a celebrar a edición número 12 do FITO, do Festival Internacional de Teatro de Ourense, donde institucións básicas como é a Universidade, como é a Diputación de Ourense, o Teatro Principal, siguen aí apoiando esta iniciativa cultural donde na presencia de Isabela Gago se leva a cabo esta dirección. Bueno, como sempre, agradecer a vosa presencia, agradecer que un proxecto cultural tan importante se manteña xunto con outras citas anuais nas que tamén se traballa en colaboración. Pola nosa banda, como sempre, é un placer o poder continuar con estes proxectos que siguen aí presentes, o poder lutar porque ano tras ano teña unha visibilidade, se siga mantendo a súa calidade. Tres mulleres estemos aquí ao fronte dun proxecto cultural, parece que avanzamos pouco a pouco e, dende logo, a brecha empezamos sempre por os proxectos culturales, deben ser os que menos orzamento teñen, por eso se permite maior entrada que en outros campos. Pero,